Porque a lectura é un prazer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a Librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na Librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 83 0245. A Librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa. Mercos dos electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxes son telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santo Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa. Ola, benvidos unha semana máis a Canal Barbanza, benvidos a Salseiros. Esta semana estamos de novo no Museo do Gravado a Estampa Digital, aquí en Artes, na parroquia de Ribeira. E imos como conversar con Unai González, o presidente da Asociación Francisco Lorenzo Mariño, que acaba de celebrar a 12ª Semana Cultural que leva o nome do desaparecido párroco de Aguiño. Benvido, Unai. Moitas gracias, pastor. Encantado de estar aquí. Benvido a túa casa, benvido a Salseiros. Ainda que sexan moitos os que coñeceron a este cura de Aguiño, a Francisco Lorenzo Mariño, queda moito aínda do seu recordo, non? Que significou a súa figura para a xente de Aguiño e para a xente de Ribeira? A ver, Francisco Lorenzo Mariño, don Francisco, don Paco, como lle chamábamos moitos da parroquia, en Aguiño dixéramos que foi todo. Non hubo un personaxe como él, porque, bueno, tamén é verdad que, aparte por a súa maneira de ser e por todo o traballo que el fixo e por esa, dixéramos, ese papel protagonista que el colleu recén chegado á parroquia o ano da súa fundación, foron as circunstancias da época, do momento que lle tocou vivir, as que lle obligaron, de alguna maneira, dixéramos, a asumir ese papel protagonista, non? Que quedou tanto no presente que el viveu durante casi medio século na parroquia, como agora no legado que deixou. Temos que ter en conta que Aguiño era unha parroquia nova, recén segregada de San Paio de Carreira o 9 de maio do ano 59, e a ela chegou o seu primeiro párroco para fundala, párroco fundador, que tamén era un home novo, porque tiña recén cumplidos os 30 anos, fora ordeado sacerdote no ano 56 en San Surso na Coruña, e non tuvera nunca ningunha outra parroquia en propiedade. Había estado de vicario parroquial en Sada, e, pois, daquela, nos concursos que facían no arcebispado, lle tocou Aguiño, que ademais os curas da contorna, de Posmarcos de Abaixo, decidiron que fora a advocación de Nosa Señora do Carmen. E iso foi o que a él lle motivou, porque tiña ese espírito mariñeiro, ese espírito de pescador de homes, como tiña tamén Jesús Cristo. Ele era orfo de pai, un mariñeiro do Son que morrera afogado e quedara orfo moi novo, se marchara con seus irmáns e con súa nai para a Coruña. Ali súa nai montou no Porto unha tenda de ultramarinos e el medrou na Coruña, e despois, bueno, foi estudiando no seminario, fixose sacerdote, acabou estudiando en Salamanca en Roma para ser teólogo, e todas esas influencias de volver aos orixes de cando era neno, a un pobo mariñeiro,
con todo por facer, foron os que motivaron que fora despois a súa trayectoria e a súa obra tan importante, e por eso, 13 anos despois do seu pasamento, pois se sigue lembrando e se siga respetando con ese agarimo, non, e ese recoñecemento. Cando naceu a Asociación Francisco Lorenzo e cales son os seus obxectivos? Acábanos de relatar un poquinho a historia de don Francisco. A Asociación Francisco Lorenzo Mariño naceu en decembro do ano 2005. Paco morreu en xaneiro, o 16 de xaneiro do ano 14, e xa un grupo de xente que colaborábamos con el na parroquia hasta o último día, estábamos no Consello Parroquial, ou na catequesis, ou na liturgia da palabra, en distintas apartados da parroquia, pero tamén dentro do tecido social do pobo, nas distintas asociacións culturais, deportivas, como pode ser Ardora, como pode ser o Xuventud Aguiño, como pode ser Albéniz, etc. Xa fixamos, non? Quixamos facer actos de recoñecemento que xa se lle fixeron en vida, cousa, por certo, o inciso do que ele escapaba, porque nunca lle gustou ser protagonista, nin que ninguén lle dorara a píldora, nin anduvera a adulalo, ni nada, falsos aduladores, sempre dicía el, con agarimo, non? Con agarimo e con esa sorna que tiña cando lle facíamos algo, falsos aduladores e tal. Pero, e entón, fixamos actos, non, nos que, bueno, pois o recoñecemento, pois o aniversario da súa morte, etc. E aí foi cando se decideu que o mellor era establecer unha entidade, formalizar unha entidade cultural, recreativa, veciñal, que de alguna maneira aglutinara non só preservar o seu legado e dalo a coñecer as novas xeracións, honralo, recoñecelo, senón tamén seguir a dinamizar a parroquia, seguir a defender os intereses da veciñanza e ser como un eixo vertebrador entre o resto do tecido social de Aguiño e tamén de outras parroquias moi ben selladas a nós, como Carreira, Ribeira, Artes, pero tamén con outras entidades de Galicia cas que el tuvo unha relación moi íntima, non? Como podían ser a Asociación Irimia, o colectivo Home Novo da Coruña, a Asociación Cristo da Victoria de Vigo, etc. 12 anos celebrando esa semana cultural que leva o nome de Paco, non? Francisco Lorenzo Mariño. Este ano, como foron as xornadas? Pois moi ben. A ver, é difícil, non? Por un lado, todos nos alegramos de que se consolide no tempo uns actos como estos, que levan o nombre de Francisco Lorenzo Mariño, o mismo que ten entidade, pero que non son uns actos só en torno á súa figura, é dicir, hai distintas actividades culturais, artísticas, tamén, por suposto, as religiosas, pero cada ano facemos unha temática. Lóxicamente son 12 anos de semanas culturais co seu nome, pero son 13 anos conmemorando o seu aniversario, porque o primeiro ano, sin estar a asociación constituída, como antes te decía, houve tamén actos conmemorativos. Entón non íbamos a estar toda a vida falando de Paco, nin da labor de Paco, nin da obra de Paco, senón que fomos dedicando as distintas jornadas culturais a distintos aspectos da etnografía, o patrimonio, a historia, a literatura, da propia parroquia de Aguiño, tamén da contorna, do Concello, da Barbanza, e tamén outras entidades, a Igrexa Galega, a chegada do Papa Francisco á Igrexa, como iso iba a influir, sempre contando coa colaboración de ponentes de primeiro nivel, dende teólogos, filósofos, historiadores, etnógrafos, arqueólogos, etc. E, bueno, estiveches tamén nunha delas. E tamén, por suposto, facendo homenaxe e recoñecemento da obra de outra xente, do teólogo Pepe Chao, que era amigo dele e finou, de Leira Vilas, que finaron os dous o ano pasado, do propio Andrés Torres Queiruga, que é un tesouro rico, vivo, que temos na parroquia e do que nos sentimos profundamente orgullosos. Ademais, incluso este ano celebramos os 50 anos, o 50 aniversario do seu ordenamento sacerdotal, tamén de Mariscal, un amigo, unha persona moi vinculada á entidade e de Carreira e Aguiño. É dicir, fomos pasando por distintas semanas culturais ao longo destes 12 anos e que a temática sea distinta, ás veces motivadora para o público, fai que teñan éxito. Despois hai un cóctel, unha combinación de outras actividades, dende contacontos para as nenas e os nenos, ata concertos, ata poñer en valor o mellor audiovisual ou a fotografía, como foi este ano, e entón iso fai que foran un éxito este ano como están sendo todos os demais. E iso é verdad, é que é o mellor agradecemento para a labor que fai a asociación, porque, bueno, que fagas cousas e que teña a resposta do público, que é o que persigues,
é o máis importante, non? Moitas actividades, moita participación, pero non só do pobo de Aguiño, non? Tamén se despraza xente de outras parroquias de Ribeira, de outros concellos, a estas xornadas. Incluso vos facedes esa homenaxe floral no cemiterio de Porto do Son. Sí, a ver, claro, dependendo da temática de cada ano, pois hai xente máis xente de fora ou non. Lembro, por exemplo, cando fixamos os actos de Paco, falando sobre a figura de Paco, os primeiros anos, viña xente de toda Galicia, non? Por eses vencellos que ele tiña, pois con todo eso, con Encrucillada, con Irimia, tal, o que dixen antes. Pero tamén cando fixamos a xornada de Torres Queiruga, de Andrés, o que falaba antes, ven xente de toda Galicia, ou, bueno, pois cando se fala de temas máis amplios. O son é que non podía ser de outra maneira, é dicir, ele está enterrado ali, ele decía o ano que se inaugurou a principal, que se lle puso o nome a principal rúa de Aguiño, o seu nome, pois ele xa estaba enfermo, estaba ca enfermidade, e entonces ali, públicamente, dentro da calle, as autoridades, o arcebispo e tal, dixo, cando eu morra, aguiñeses, esta é a miña casa, e cando eu morra, quero que me incineren e repartan as miñas cinzas entre Aguiño e o Son. Esa foi a súa palabra, que quedou ademais recollida en medios de comunicación do momento, etc. Pero, lóxicamente, despois, bueno, pois pasou un par de anos, cando ele despois xa morreu, e a familia decidiu que tiña que estar ali cos seus familiares, cos seus pais, tal, que é onde está. E a nós, ademais, bueno, nos produce unha gran satisfacción todos os anos desplazarnos ao cemiterio de San Vicente de Noal, en Porto do Son, e ali facerlle unha ofrenda, que é un acto moi sinxelo, donde nos acompaña un grupo de gaitas, tocamos a marcha do Antigo Reino de Galicia, tocamos o himno galego, por suposto facemos un Noso Pai, rezamos o Noso Pai, e non só por a súa memoria, senón por todos os do Campo Santo e por todos os nosos seres queridos, e facemos o manifesto, que é o máis importante do acto, porque é o momento máis reivindicativo da Semana Cultural, é dicir, non é só ir a poñerlle un centro de flores, que non só se vai con motivo desta semana, imos tamén en difuntos, imos tamén o Día de San Francisco, é dicir, non é só ese día. Aí, cando se dá lectura a un manifesto, no que se reivindica de alguna forma o que ele fixo durante toda a súa vida, pois polos males que ahora mismo temos no mundo, polas cosas actuais. Contámoslle un pouco a él, falando con él, pois como está o pobo, como avanzou, que problemas hai, falámoslle dos refugiados, falámoslle da persecución do galego, falámoslle da eliminación dos servicios públicos, da crise e todo isto, e comprometémonos públicamente a que nós, na nosa modestia, faremos o imposible por seguir a loitar porque todos esos valores básicos de igualdade, solidaridade e justiza se lleguen a cumplir como ele o fixo durante toda a súa vida. E non son, iso ten moito significado, porque ademais de ser un camposanto batido polo mar, moi fermoso, nesta época de inverno que sempre hai un mar reso, e pois hai veciños do Son que se achegan, familiares, e é bonito, é como unha confraternización entre a xente de Aguiño e a xente do Son, e de alguma maneira cumplir eso que ele decía, está repartido, non está repartido os seus restos mortais, pero si está repartida a súa memoria, non? O seu legado. Polo que nos dis, moita xente de Aguiño ten na memoria o legado de don Francisco, non? Os máis novos, como lle chegades aos máis novos cando estades celebrando estas xornadas, como lle decides, don Paco? Quen era don Paco cando vos preguntan un neno, non? É unha asignatura pendente, eso de preservar a memoria, claro, é moi fácil preservala na xente que ten memoria, valga a redundancia, porque a xente que o coñeceu non lle tes nada que decir del, non? Os mozos e as mozas é moi difícil chegarlles pois a todos os niveis na actualidade, é dicir, botar man das novas tecnoloxías, botar man da área do coñecemento e da tecnoloxía, da innovación para chegar a eles é a mellor. Nós, lóxicamente, como calquera entidade, temos activas redes sociais, en Twitter, en Facebook, temos activa unha página web onde vamos colgando información e tamén funcionamos a través do WhatsApp, aplicacións móviles para chegar, pero é difícil. O quixemos facer cos nenos, e cos nenos o fixemos durante unha etapa da nosa historia como entidade a través de certames literarios, de concursos, donde participan moitísimos nenos. E ademais, en colaboración ca AMPA, con unha directiva que agora xa non está, pero a relación sigue sendo fluida, sigue sendo boa, pois incluso a un aula do colexio do CEIP, antes Aguiño, ora Heroínas de Sálvora, se lle puxo o nome de Francisco Lorenzo Mariño, porque eles decidiron poñer o nome
nome de persoeiros galegos e galegas a todas as aulas, e unha era Francisco Lorenzo Mariño, e os nenos preguntaban, que é Francisco Lorenzo Mariño? E se comentaba, non? E se fixo algunha actividade no colexio, donde se poñía en valor a súa memoria desde un linguaxe máis achegado aos nenos e tal. Pero, bueno, iso foi esmorecendo, e a verdad é que o resto de actividades que a entidade fai ao longo do ano, como pode ser a celebración do Maio Cultural, ou a propia participación na Romase, a mostra de trato aficionado, e actividades dirixidas aos nenos, aos cativos, fan que polo menos sone o nome de Francisco Lorenzo Mariño entre eles, e pregunten aos seus pais e aos seus avós quen era, nós tamén o contamos. Hai o libro de Aguiño, que sabedes, este que teño aquí diante, sabedes que se editou no ano 2009, con motivo do 50 aniversario, e é un libro accesible e tal, onde hai un capítulo que este que teño aquí aberto, onde se fala do párroco, e tamén é unha maneira, de que quede e chegar a eles. Os mozos e as mozas é máis complicado, non? Por iso é máis fácil, ao mellor, empezar polos nenos, que despois serán mozos, e eles mesmos xa se motivan e despois se interesan a fondar no coñecemento sobre Paco e a súa obra, e seguiremos aí. Vivo na memoria, non? Un dos sinais máis característicos de Francisco Lorenzo foi a galeguización da liturxia na parroquia, na propia parroquia de Aguiño, non? Era unha parroquia exemplo para este tema, para a galeguización, non? Para o idioma galego. Iso segue vivo ou houve un retroceso desde que falta don Paco? A ver, vamos a ver. Primeiro, é importante salientar e volver a lembrar que foi un pioneiro, non? Porque el empezou a mesar en galego, en Aguiño, antes do Concilio Vaticano II. O Concilio Vaticano II do Papa Juan XXIII, no ano 62, habría a posibilidade de que, entre outras moitas, unha apertura moito máis grande, a outros niveis litúrxicos e demais, de que a liturxia se pudera facer en lingua vernácula, non? Na lingua que a xente coñecera e se chegara para romper un pouco esa distancia que había entre os propios oficios e os parroquiáns, non? Os fiéis. Chegou aquí, había anécdota esta de que sempre decía, a min co galego en Aguiño pasoume como a San Paulo, pero eu caín dun burro, non dun cabalo, porque decía que, claro, chegar a aquel pobo e ver que a xente eran xente humilde, xente do mar, mariñeiros, traballadores e comerciantes, decía, pois teño que empezar aquí a facer mellor esta parroquia onde non hai nin iglesia, porque non había, a misa celebrábase nun baixo dunha casa, e entón cal é a mellor maneira, e lóxicamente era un cura ao uso, viña ca súa sotana, viña cos aberzacuellos, viña falando en castelán, viña misando parte da liturxia da celebración en latín, e entón, lóxicamente, foi a maneira de chegar. Empezou a recorrer as tabernas, empezou a recorrer as tendas, empezou a ir ao porto, empezou a falar cos mariñeiros para ir atraéndose á parroquia e chegar a eles. Entón, a mellor maneira que encontrou foi falar en galego, e facer a liturxia en galego. E Pepe Chau decía que non hai un documento que acredite que el foi o primeiro cura en misar en galego. De feito, hai unha dúda entre el e un sacerdote en Ferrol, que ademais a diócesis de Ferrol era unha diócesis moi aberta, moi plural, co arcebispo que tiña Monseñor Araujo Iglesias naquela época, e entón decía Chau, pero quizáis foi Paco de Aguiño o primeiro en misar en galego, porque había os concilios europeos de parroquias, onde se reunían todos os párrocos, e entón, no primeiro concilio que asisteu don Francisco, que asisteu Paco, decía Chau, contaba a anécdota de que morreu de vergonza e púxose todo vermello cando don Francisco se levantou a falar e arrancou a falar en galego cando todos os demais párrocos estaban falando en castelán. E el dixo, vaya por Deus, ven un cura aquí dunha aldea, de un pobo mariñeiro, a falar en galego aquí diante de todos nós, un teólogo, porque claro, había moitos sacerdotes que non eran teólogos, e iso marcoulle, non? Avergoñouno a él, e foi cando él tamén arrancou esa obra de galeguizar a Iglesia, e como a él seguiron moitísimos máis, Manuel Espiña na Coruña, Regaledo, xente que despois tamén deixou a Iglesia e tal. Agora, que pasa? E ademais tamén quería contar o detalle, non? Que sempre dindo o detalle da Iglesia, é importante, o detalle da Iglesia, porque cando Paco en Aguiño, a Iglesia non só era a liturxia en galego, é dicir, o cancioneiro meteu nun galego, despois ven ese grupo de xóvenes estudiantes de teoloxía en Roma, onde estaba Andrés Torres Queiruga, que foi un discípulo de Paco en Aguiño, e empezaron a
incluso escribir cancións e a musicar cancións en galego, cancións Eu sei dun barco, estas cancións que agora xa son moi conocidas na Iglesia, non? E el, cando fixo o templo, que decía os cancionarios eran en galego, os viacrucis eran en galego, entón a Iglesia de Aguiño, a actual, inaugurouse no ano 67 e a ven a inaugurar o cardeal Quiroga Palacios, que era o arcebispo de Compostela. E esa noite tal, estaba a iglesia lista e a noite a víspera, ele había posto os viacruces en galego e estas cousas, e entonces chegou o arcipreste de Posmarcos, que eu non sei quen era neste momento, e lle dixo: Don Francisco, non pode poner eso en gallego, porque va a venir el cardenal e le va a reñir, le va a llamar a atención, porque ya tiene usted fama de cura comunista e aún por encima está haciendo esto. Ahora mismo los quita que le doy yo la orden. Entón, que fixo el? Quitou os paneles, os viacruces que tiña en castelán, e no cemento fresco das paredes dibuixou non os viacruces, pero si mensaxes en galego: eu son o pan da vida, os peices, o bo pastor, eu son o bo pastor, ensinalle a pescar, etc. Pasases do Evangelio de Cristo, e pintou dibuixos ao lado. E entonces, claro, a mañá seguinte ese cemento estaba seco, e cando se inaugurou, cando ven o arcebispo a inaugurar, a darlle o bautismo inaugural a iglesia, e o veu en veu as mensaxes en galego, tirou as orellas, non? E dixe: aí, don Francisco, que me mete usted en unos problemas, a ver como se lo explico yo al gobernador. E bueno, e era así, non? Agora, actualidade, vamos a ver, pasaron distintos párrocos, a situación da iglesia, eu non son teólogo, e tampouco non dou unha visión de crente, que crente sí que o son, ademais considerarme cristián, xa católico non tanto, bueno, si algo, non, pero cristián, e dou unha visión de que, bueno, todas coñecemos que a Igrexa non está no seu mellor momento, non? E apartarse do pobo, que o que fixo, estar sempre a ralentido, avance, non llevou. Agora, co papado de Francisco, todo iso cambiou, mellorou un pouco, se van dando pasiños, pero a propia maquinaria pesada das altas esferas da Iglesia non lle permite. Entón, falta un párroco e non é como antes poñer un párroco tan fácil. Hai párrocos que están saturados, que atenden 7, 12, 8 parroquias, que teñen todos os días celebracións e que non dan abasto. Entón, cando faltou Paco, a nosa teima era que o arcebispado non nombrara titular de Aguiño a ningún párroco da contorna, porque eso iba a supoñer que nunca se mandara un párroco titular para Aguiño a corto o medio plazo. Entón, bueno, fíxose así, tiña moi bo entendimento, Xulián Barrio tiña moi bo entendimento con Andrés Torres Queiruga, con Rubén Aramburu, con, bueno, sacerdotes que son amigos nosos, e ali tamén había xente querida que botou unha man para que, bueno, aquilo quedara así un pouco en stand-by, se deixara facer, ata que se nombrou párroco titular Álvaro Barros. Entón, Álvaro Barros chegou, estuvo moi poquinho tempo na parroquia, estuvo un ano e pico na parroquia, e fixo moitísimas cousas boas. Tamén era unha persona que, por suposto, misaba en galego, que defendía o tema da galeguidade na iglesia, unha iglesia chegada a xente, mellorou a parroquia, fixo obras, mellorou a propia iglesia, local parroquial, etc. E foi unha moi boa época. Despois, el marchou e outra vez estuvemos nunha situación sin nombrar párroco titular, e entón se encargou da parroquia don Cesario, o párroco de Ribeira, axudado de don Enrique e de seu irmán Ramiro. E foi unha época moi boa tamén, porque dicía, bueno, eu non son párroco titular, e entón, bueno, pois as cousas que fagades están ben feitas, lóxicamente, a parroquia, hai que deixar gobernar na parroquia o seu párroco, e foi unha época moi boa, que foi a que coincideu no ano 2009 co 50 aniversario da parroquia, e tuvemos a súa total colaboración, e eles tamén nos respetaban nese sentido. Bueno, Aguiño misa en galego e tamén misaban en galego, non? Bueno, a veces algún misaban algo en castelán ou tal, pero sí, don Cesario sempre en galego, don Ramiro, sí, se mantendo, pois, con as dificultades propias da iglesia, non? Despois, os que viñeron despois non tiñan esa sensibilidade, non chegaron ali, cambiaron totalmente a parroquia, quixeron romper co anterior e, bueno, pois foron épocas boas, é dicir, a opinión sei para todo o mundo. Para nós, a nivel da nosa entidade e a xente que está con nós, non foi unha época boa, porque non é que solo
non se respetara o tema da lingua, que tampouco é que sea o máis importante, sino que a parroquia se separou un pouco máis da xente. E ademais intentouse, non sei por qué, unha inquina en intentar borrar a memoria de Paco da propia parroquia. E así se desfixo, por exemplo, se desfixo o sagrario de Pelouros da Pedra, que é unha habitación dun dolmen que ele había feito cas súas mans, se pretendeu quitar a pila bautismal, se pretenderon quitar os cuadros que Manuel Ayaso donou á parroquia, se quitou a medalla de bronce de Galicia que lle concedeu a Xunta de Galicia, lle concedeu a Paco, quitouse dali, levouse para San Cristía, o mesmo con outros elementos, como poden ser cuadros de homenaxe do Menovo, puxáronse lendas en castelán, cambiáronse os cancioneros, non foi unha época boa, rompeuse, non sabemos ainda moi ben porque a sensibilidade non era a mesma. E agora temos un párroco titular que é don Carlos Julio Cárdenas, que é tamén titular de San Martiño de Oleiros e capellán do Hospital de Barbanza, e ten unha sensibilidade moi boa, que dá unha imaxe moi positiva. El é colombiano e, lógicamente, celebra a Eucaristía e os oficios e todo en castelán, pero fai un guiño ao galego, intenta, incluso a veces bromea e di, bueno, a ver se vou aprendendo gallego e soy capaz de arrancarme a hacer algo, pois a xente participa, que a xente ora en galego, di, bueno, pois agora tal, o noso pai, por exemplo, a xente que quere fai o noso pai, e que non quere fai o pai nuestro, exactamente igual que cando era con Paco, é dicir, don Francisco xamais se negou a facer unha misa en castelán se iba un grupo de fiéis e lle pedía, se alguén quería que a súa celebración fora en castelán polo motivo que fora, o facía, ou a confesión ou outros sacramentos. Me refiero que non era tampouco un mercenario do idioma e da cultura en plan tal. A defendía porque creía nela, pero e fixo moito, ademais, e rachou ca imposición do castelán na súa época. Falamos do ano 59, pero depois falamos depois do concilio do ano 62, que Franco non morreu ata o 75, é dicir, e ele ten misado moitísimas veces ca parella da Guardia Civil na porta, e despois a parella da Guardia Civil e de chamar a atención ali a San Cristía, un pouco con broma, porque, bueno, todos eran ben levados, eles estaban cumplindo ali o seu deber, pero para amedrantalo na porta, para dicir, e moitísimas veces tuvo enfrentamientos incluso con veraneantes e demais que lle chamaban a atención porque non misaba en castelán, en español. Unha cousa curiosa, non? Que ainda a lingua, despois de andado o tempo, non estea normalizada en certos estamentos, non? A Igrexa, quizás os medios de comunicación tamén, ainda costa eso. O tempo nos dirá o que pasa, non? Aquí falábamos de que é unha parroquia relativamente nova, non? Falabas que foi inaugurada a principios dos 60, no 59, non? E Francisco Lorenzo tivo moito que ver co deseño mariñeiro desa igrexa, non? Quizás non se coñece a historia do deseño da igrexa en sí, non? A ver, vamos a ver. Porque é unha igrexa curiosa, incluso arquitectónicamente. É dicir, Aguiño, o que falábamos antes, non tiña nada, chamábase a capilla do Tío Justo, porque era un baixo dunha casa dun señor que se chamaba o Tío Justo, e entonces a primeira obra que se fixo foi o actual local parroquial, que era a primeira igrexa. A primeira igrexa que realmente era unha capela, e ali, bueno, pois esa igrexa estuvo dende o ano 60, que se acabou de facer, 61, ata o ano 67, que se inaugurou a igrexa actual, é a única que hai, a igrexa nova, non? E, lógicamente, el o diseño non me acordo agora de que arquitecto era, un arquitecto castelán, bueno, témolo por aquí, hai planos, incluso de igrexa e tal, pero está feito, o diseño fixo o arquitecto cos consellos de Paco, non? El fixo os dibuxos e tal, entonces, primeiro, os elementos máis ben, dixéramos, mariñeiros da igrexa son os que decoran o templo e os auxiliares, os edificios auxiliares, é dicir, a propia retoral, se a ves desde arriba, desde o aire, que agora hai moitos drones e se pode ver máis que antes, senón desde o alto do campanario, como habíamos antes, semella a ponte dun barco cerqueiro, dun barco do canto tamén, dos barquiños de madeira de antes, que habían Aguiño aquela flota tan grande, dos anos 60 e 70, o campanario semella, pois arriba, alto, semellaba o mástil onde iba, non? Para despois todo rodeado con unha barandilla perimetral como se fora a ponte de visía dun barco, e despois a propia iglesia é unha iglesia grande, aberta, funcional, donde
se foi adornando, agora xa está cambiada, pero antiguamente as lámpadas eran anclas, había timóns, había salvavidas, e hai, ainda se conservan os cabos de varios barcos que afundiron, o sea, de restos de pecios, de barcos de mariñeiros de Aguiño que foron ao fondo, trásicos, onde morreu xente de Aguiño de Carrera, como pudo ser o Cartagena antes, pero tamén o Lucero, máis recentemente, etc. E aí hai partes desos barcos que se recuperaron e estaban na iglesia. Tamén as mensaxes, tamén as liturxias mariñeiras, as bendicións dos barcos, as bendicións dos vehículos, é dicir, todo, non? As bendicións dunha casa, sempre utilizaba ese elemento mariñeiro. E despois, esa maneira arquitectónica, eu non che podo afondar moito no tema, Pastor, porque non entendo moito dese asunto. Sí, pero tivo inconfundible a visión deste párroco nese aspecto, non? Crees que quizáis obras posteriores á desaparición de Francisco Lorenzo van cambiando o aspecto visual e arquitectónico da Igrexa? Falabas antes de que mudaron algunhas cousas. Había moito elemento simbólico, como dixen antes, tamén a simboloxía galeguista, é dicir, de Paco, el nunca dixo, bueno, polo menos que eu supera, nin que coñecera, que fora de un determinado partido político. Non, el era progresista, era de esquerdas, e ademais era galeguista, eso tiña clarísimo, e o demostrou ca súa obra, non? Predicou ca obra, ou non só de palabra. E ademais, o que fixo tamén, o campanario, cando se inauguraron, o que che digo, no 67, viñera Quiroga, o campanario non estaba feito aínda, só era o esqueleto, pero depois, cando se cerrou e se cobreu de ladrillo, mandou pintar o escudo e a bandeira de Galicia no alto do campanario, para que ninguén a tocara. E foi durante moitísimo tempo un faro, un estandarte da galeguidade do povo de Aguiño. Os cambios que hubo, pois sí, xa che digo, intentar arrancar eso que se fixo, non? Elementos tan simbólicos como era o sagrario feito con cons da pedra da playa da muralla de Penisqueiras, etc. Quitar a medalla, quitar os medallóns de Sargadelos de Romases, empezar a meter cartelería en castelán, os viacrucis que ainda se conservan, que son moi tamén, dixéramos, a xente que chama atención, están feitos con dibuxos de Castelao, están feitos con dibuxos de negros, do álbum de negros, está feito con dibuxos de nós, está feito con dibuxos donde simboliza as 14 estacións dos viacrucis e vai facendo con dibuxos de Castelao ao lado de textos en galego, lóxicamente. Entón, bueno, non sei se quere cambiar ou non, xa non me vou meter aí, pero eu creo que hai que recuperalo, Durante o ano, a asociación non celebra solo a Semana Cultural, senón que fai distintas actividades, como son no Maio Cultural, tamén celebrades, ou en outros eventos. E así vai toda a labor da Asociación Francisco Lorenzo Mariño. Ti levas de presidente desta asociación, non sei, desde a súa fundación, non? Sí, moi vas a seguir mantendo moito tempo, 12 anos. No, vamos a ver, eu levo no asociacionismo, Pastor, desde que tiña 15 anos. Empecín na Comisión de Festas de Aguiño, con 19 anos fui o presidente máis xoven da Comisión de Festas, que acollín con 19 anos, despois fundamos a Asociación Cultural de Ourixeira, despois a Asociación Aguieiro, despois fui un presidente do Consello Parroquial, con Paco tamén, e despois de Paco, e ao final a Asociación Francisco Lorenzo Mariño, dende o ano 2005. Eu creo que o levo con moito orgullo, porque eu a Paco lle quería moito, o meu povo que máis quero no mundo, xunto a miña familia, lóxicamente, pero ás veces un vaise cansando na vida, porque, sobre todo nas asociacións, son bastante non ingratas, non é a palabra ingrata, pero bueno, vas, dixéramos, sempre utilizando o teu tempo libre, o teu tempo de lecer, o teu tempo familiar para ir facendo as cousas, porque tens que sacalas para adiante e tal, e ao final non te podes comprometer todo o que quiseras, todo o que decidistes nun comezo, e chega o momento de, non di un marcharse para sempre, non, pero sí tomarse un respiro e deixar a xente que veña con máis ganas, con máis forza, recién chegada ao timón, e ti seguir colaborando, se queren contar coa túa axuda dende fora, para poder dedicarte a outros proxectos. Eu, se me permites, así que a entrevista é polo tema
da asociación e dos actos de Paco e tal, pero a nivel personal, pois a miña faceta literaria está moi abandonada, fai moitísimo tempo, porque por motivos de traballo, familiares, da asociación. Perdona, porque Unai é modesto na súa figura, non? Saben os nosos espectadores que a Unai González coñéceno porque é técnico de Cultura, traballa no Departamento de Cultura do Concello de Ribeira, é moi coñecido en toda a comarca. Empezou, como el di, a súa andaina no mundo da poesía, con aquel libro de min para vós, e a partir desas algún que outro poema, pero a súa dedicación ás asociacións e ao seu propio traballo teñeno moi ocupado, non, Unai? Sí, porque é o que che decía, non? É o que vos decía. Non atopas o momento. É dicir, escribir, non vas a escribir porque queiras. Ese libro de min para vós que te citabas, que foi o primeiro que publiquín, un poemario de poemas da adolescencia, pois un pouquiño con falta de moitísima cultura literaria dentro dele, na escritura, na forma, pero bueno, que eran os sentimentos tal e como salían, que se iban plasmando, e ibas facendo. Despois hubo outras cousas, hubo aquel conto infantil de Sevilla tamén, hubo unha publicación de varios relatos en libros conxuntos, algúns premios literarios, etc. Pero todo foi esmorecendo, todo foi morrendo, todo se foi agotando, porque a inspiración non nace, teño media hora, me vou sentar agora a escribir. Entón, estás a cabeza ocupada, non só co traballo, como te dicía antes, ca familia, con tal, senón tamén con estas cousas, non? E entón, chega un momento que vas escribindo algunha cousa, eu teño algunhas cousas escritas destes últimos anos, das que me sinto moito máis orgulloso que de calquera outra cousa que pode estar publicada. E bueno, e ao mellor hai que traballar nese campo e darlle unha volta, e para iso necesitas ter un pouco de tempo, de descanso, de desconexión con todo isto, e por iso, pois eu creo que despois de 12 anos, que ademais é un número bonito, non? Unha dúcia de anos, pois vai chegando o momento de dar o relevo, e este ano pois vai a ser o último que vou estar de presidente da Asociación Francisco Lorenzo Mariño, e eu vou deixar, e allá que quen siga, quen o colla, que vai a ser a xente da propia directiva, vai ser seguramente a vicepresidenta, Elvira Pisos, porque as eleccións foron o ano pasado, é dicir, ainda hai 4 anos por diante, pois o collerán elas e terán o meu apoio para facelo, e que fagan todas as actividades que se están facendo, que non son moitas, é dicir, non facemos moita actividade, podemos facer 8 ou 10 actividades ao longo do ano, e mantendo máis ou menos cun orzamento de unha entidade humilde como a nosa, pois ir salindo adiante e dinamizar o pobo de Aguiño, que é o que menos interesa. Pero, bueno, hai moitísimas cousas que se poden facer, moitísimas iniciativas que poden salir adiante, e moitas cousas que naceron no ano do 50 aniversario, onde aí si tiñamos máis recursos, porque buscamos outros tipos de financiación, e se buscaron con nós administracións, empresas particulares e demais, se fixeron moitas cousas a nivel audiovisual, a nivel... De aí quedou, por exemplo, a Mostra de Teatro, é unha cousa que quedou, pero si publicamos varios libros, se fixeron certames literarios, se fixo un audiovisual e se proyectou e tal, e ao mellor era bo continuar por aí con esas ideas e facer algo novo, e ademais buscar a maneira, o que diciste antes, de chegar ás mozas e aos mozos. Os máis novos, non? Ti como poeta, eu sei que tes un poeta peculiar, non? Que este ano 2017 vai a estar en todos os estudos que se precen, non? Miguel Hernández. Tes algo en mente para Miguel Hernández a través, non sei, a través do Concello, a través da propia asociación, a través de ti mesmo con eses poemas ou traballos inéditos que tes no teu arquivo? Non, agardemos que sea de verdad un ano de Miguel Hernández. Xa hubo ano de Miguel Hernández no centenario do seu nacemento, no ano 2010, agora é o 75 aniversario do seu pasamento, que morreu no ano 42, nesa cárcel de Alicante, preso polo réxime franquista, polo bando nacional, ese réxime franquista daquela. É o 75 aniversario e o Congreso dos Diputados, como ben te apuntabas, declarou o ano 2017 ano do poeta Miguel Hernández. É de xustiza, é dicir, que un poeta como Miguel Hernández, que é un poeta da libertad e ademais é un poeta maltratado no sentido de que
a súa obra sempre se di, non, só escribeu poesía reaccionaria durante a guerra e ademais poesía de pastor, poesía non tiña, incluso a súa biografía a súa propia biografía está contaminada dicindo que era unha persona sin estudios, un pastor, que un autodidata non é certo, porque el sí que tuvo unha formación, estudiou hasta os 14 anos e tuvo despois unha formación posterior. Quizáis o propio réxime se encargou de dar esa visión, non? E o propio réxime ademais se encargou de non convertirlo nun mártir, porque despois de matar a Lorca non querían que morrera outro Lorca. Entonces apresaron o primeiro porque din, cadena perpetua, non foi cadena perpetua, foi pena de morte conmutada despois a cadena perpetua, porque eles mesmos, as propias autoridades do réxime, non querían outro mártir, non outro que ao final o foi, porque acabou morrendo ali de tuberculose. Miguel Hernández, pois sí, non, o meu poeta preferido sempre o foi, feito aficioneime a poesía, pois lendo os seus poemas, e non só iso, tamén ten teatro, tamén ten prosa, pero bueno, esa morte prematura evitou que pudéramos ter unha obra del máis extensa. A nivel de asociación, non sei o que vamos a facer do ano Miguel Hernández. A min gustaríame facer algo, pero non se fai o que manda o presidente, fai o que crea a directiva, e un dos nosos fins recollidos no estatuto é promover a cultura galega, en particular, e a cultura en xeral. Dentro dese apartado, a cultura en xeral podería entrar. Eu creo que é importante conmemoralo e celebralo, xa non só pola súa poesía nin pola súa obra literaria, senón por esa mensaxe de liberdade, de loita que el dou, non? E traelo agora, que tamén fai falta neste tempo, ainda que vivamos na democracia e teñamos liberdade, tamén fai falta seguir recordando e loitar por recordar e conservar eses dereitos que as xeracións como a ti e os máis vellos que a ti, non? A mí xa non me tocou, tanto loitaron por conseguir, e agora nós vemos que, bueno, se van e deixamos que se vayan. E a figura de Miguel Hernández para eso é moi útil, non? Para poñer en valor e tal. A nivel municipal tampouco sei, porque, ainda que sea o programador cultural de Ribeira, lóxicamente teño unha concelleira e un alcalde, por encima un grupo de goberno que deciden o que se vai a facer, sempre lóxicamente con nosas propostas. E creo que un concello como o de Ribeira debería tamén facer actos na memoria de Miguel Hernández, porque ainda que non sea cultura galega, é cultura propia tamén, e é cultura universal, é cultura española, literatura española, e tamén é cultura universal. E o deberíamos facer, creo eu. E eu non sei, a nivel particular algo farei, a mellor se fai algún recital e se fai algo. Sabes que o tempo na televisión acaba, corre que boa, eu falo moito, esvaécese, nós estaremos atentos de calquera cousa que se faga a través da asociación, a través da propia Concellería de Cultura de Ribeira, pois estaremos atentos para estar aí. Eu, se ti queres, despedimos o programa coa palabra de Miguel Hernández ou coa palabra de Paco. Eso nada mellor que... Sabes que pasa? Que eu non digo que escriba ben, que non escribo ben tampouco, tío, sabes, ademais, porque és un pouco crítico literario, pero tampouco recito ben, porque teño esta voz. Eu intento, teño aquí ademais estes dos poemarios de Miguel Hernández, intento, podemos coller un poema del, pero non vamos a coller o típico, non vamos a coller nin Romancero de ausencias, que foi o último que escribeu, xa preso, vou coller aquí un poema, con o seu permiso, Mentras Unai González escolle a poesía de Miguel Hernández coa que vamos a despedir este programa, eu xa me despido, non sen antes darlle as grazas por acercarse ao Museo de Artes e charlar con nós nesta intensa e grata entrevista. Moitísimas grazas, Unai. Gracias, Pastor. A ver, estou buscando aquí hai un de Romancero. E a todos vostedes, vémonos a semana que ven aquí en Carnal Barbanza, en Salseiros, como non. Moi boas. Recoged esta voz. Naciones de la tierra, patrias del mar, hermanos del mundo y de la nada, habitantes perdidos y lejanos, más que del corazón de la mirada. Aquí tengo una voz enardecida, aquí tengo una vida combatida y airada, aquí tengo un rumor, aquí tengo una vida. Abierto estoy, mirad, como una herida. Hundido estoy, mirad, estoy hundido. En medio de mi pueblo y de sus males, herido voy, herido y malherido, sangrando por trincheras y hospitales. Hombres, mundos, naciones, atended,
Escuchad mi sangrante sonido, recoged mis latidos de quebranto en vuestros espaciosos corazones, porque yo empuño el alma cuando canto. Un porvenir de polvo se avecina un suceso en que no quedará ninguna cosa, ni piedra sobre piedra, ni hueso sobre hueso. España no es España, que es una inmensa fosa, que es un gran cementerio rojo y bombardeado. Los bárbaros la quieren de este modo. Será la tierra un denso corazón desolado. Si vosotros, naciones, hombres, mundos, con mi pueblo del todo y vuestro pueblo encima del costado, no quebráis los colmillos iracundos. Mercos teus electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe, son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santo Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa. Porque a lectura é un prazer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a Librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na Librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 83 0245. A Librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa.